Yo espero de la Isla de las Tentaciones reforzar la confianza en él y... moralidades, sin coherencias en personalidades, presumen de vida por las redes sociales. Drogadictos, exemplares, miro que miro e mira que me esforzo, mas non vexo avances do ser humano. Anulan a imaginación no ensino e crean clos na fábrica de escravos. E xa non é real todo vivido, solamente existe o que está publicado. E onde quedaron os meus amigos? O que non está cego non quere miralo. Miro que miro a mogollón de xente que me mira como dentro un oitavo, que son todos locos nos seus perfiles, pero o instituto ainda non o sacaron. E non hai realidade nas pantallas, o que non é perfecto queda desfasado. Que quero compartir a miña vida e que o mundo se entere son un retrasado. Miña xeración, a xeración da imaxe, son falsos, son cobardes, heredos galegos con adornos e traxes, incultos, con maquillaje, fracasados repartindo moralidade, sen coherencias en personalidade, presumen de vida por las redes sociales. Drogadictos, exemplares, a xeración da imaxe da mentira. As nosas drogas daise comentarios, os seguidores fontes de autoestima. Sentinotes redes es un renegado. Hai que esquecer aos grandes pensadores, nas miñas historias son un emisario. Dicto sentenza así que non me chores, que se non te bloqueo despois te difamo. Personificación da hipocresía, as modas redactan no meu ideario. Teñen as relacións máis nocivas e queixanse de que o machismo é moi malo. A xeración aberta e progresista queda na súa cama o 1º de maio. Ideas copiadas e falsa lericia, máxima degradación do ser humano. Son falsos, son cobardes, heredos valeros con adornos e traxes, incultos, con maquillaje, fracasados repartindo moralidade, sen coherencias en personalidade, presumen de vida por las redes sociales. Drogadictos, exemplares, miña xeración, a xeración da imaxe. Oh, oh, miña xeración, a xeración da imaxe. Oh, oh, miña xeración, a xeración da imaxe. Pero esta vez nada será como imaginan. Es la luz de la tentación.